O Concello de Muros impulsa a ruta marítima e terrestre do Camiño de Santiago. E ven de unirse recentemente ao proxecto Navegar el Camino, unha ruta marítima que participan varios portos do norte. Este domingo as embarcación recalan no Porto Muradá. O Camiño de Santiago pola ruta de Muros-Noia continúa remando hacia Compostela. Os concellos de Santiago, Ames, Brión, Rois, Noia, Outes, Porto do Son, Lousame e Muros colaboran na súa promoción xunto a varias asociacións e entidades. O camiño terrestre súmase agora a ruta por mar navegar el camino. Dende o Concello de Muros destacan a importancia de recuperar o camiño inglés e se están a traballar na recuperación dos sendeiros. Pois é un proxecto magnífico e hai dúas cosas moi importantes. Por un lado está o camiño terrestre, no que estamos traballando un montón de persoas, entidades e asociacións, comunidades de montes, a unidade pastoral, a iglesia, o Concello, o propio distrito forestal, coa axuda de, de Sande, hai moitas persoas, moitas entidades que están traballando. Trátase do camiño inglés pola ría de Muros a Noia, que empeza en Muros, estamos traballando para que se oficialice. No caso do Concello de Muros, xa fixemos actuacións de recuperación de algún tramo do camiño que estaba un pouco bueno, deteriorado, que necesitaba arreglos, xa se fixo. Navegar el Camino, un proxecto que ten como finalidade de promover as peregrinacións náuticas e que agrupa a Galicia, Asturias, Cantabria e País Vasco, en no que participan os portos deportivos da Pobra do Caramiñal, Muros, Viveiro e a Coruña. O objetivo é otorgar a Compostela as persoas que compreten as 100 millas náuticas, facendo o Camiño de Santiago por mar. Esta ruta de peregrinación por mar está promovida por North Marinas outra iniciativa importantísima que complementa dun xeito perfecto esta outra iniciativa. Esta outra iniciativa é Navega o Camiño, que é unha iniciativa do Porto Deportivo de Moros, que está xestionado pola empresa Moport, xunto con outros portos deportivos, como o de Apobra, e algún de País Vasco, Cantabria, Asturias, e, e Viveiro, creo que é o outro, que é un proxecto magnífico polo que se pode facer parte do Camiño de Santiago por mar, eh e iso computa para conseguir a Compostelana logo en Santiago. O único que teñen é que facer como mínimo 100 millas eh vía marítima e o último tramo teñen que facer a andar. Entón, bueno, temos aí dúas iniciativas magníficas que que nos van a permitir disfrutar aínda máis do noso concello e da comarca. A promoción do Camiño de Santiago dende Muros ou comparada neste porto atraerá a numerosos peregrinos e visitantes ata a vila, repercutindo económicamente na hostelería, a restauración e os comercios de Muros. Estamos facendo varias iniciativas para mellorar e fomentar o turismo, sobre todo fora do verán tamén, non, non só no verán. A parte de navegar o camiño, isto é unha parte máis dirixida ao verán, porque, claro, para navegar, además, ten que ser a vela. Isto se pode facer, sobre todo, no verán, pero a parte terrestre do camiño nos permite ter unha actividade que se pode facer en calquera época do ano. Repercute na hostelería, claro que repercute na hostelería, e, e en, bueno, en máis comercios que na hostelería, pero, sobre todo, restaurantes, hotéis e hostales. Está previsto que as embarcacións participantes recalen o 24 de xullo no Porto de Muros, de onde partirán o 25 de xullo hacia Musía.